Non é un secreto, que é unha cuestión popular, que é o que sobrevola sempre nos meus vídeos a miña cabeza. Es un pájaro, no. Es un avión, no. Tampouco é Superman. É unha cometa con forma de paxaro, entonces chamase cometa espantapájaros. Espanta os paxaros? O 90% das veces, sí. Aquí funcionou, por aquí vai funcionando, pero aquí non funcionou. Esta é a excepción que confirma a regla, ou que a desminte. Se non fai vento, os espantapájaros non funcionan e non espantan os pájaros. Pero se fai vento, evidentemente que funcionan, porque os paxaros queren baixar aquí, pero teñenlle medo porque o grande sempre come ao pequeno. Este teñen un tamaño considerable. Pero como vedes, se non fai vento, está quietiño, que vai a espantar? Non espanta nada.